García Calvo, Negreira e o Vilalbés xustificaron a súa condición de equipos con problemas ofensivos. Uns problemas que se reflectiron no 0-0 final. O encontro comezou con polémica. Hugo reclama penalti por derrubo de Pablo Vivero. Caneda semellaba divertirse. Precisamente un excompostelanista, Anxo, creou nesta falta a primeira oportunidade para o Vilalbés, pero o seu lanzamento é rexeitado por Albor. Cada ataque do Negreira remataba en polémica. Nesta ocasión, o colexiado anula o tanto por mans do dianteiro nicrariense. Na repetición apréciase claramente a infracción. E de seguido, Alex Pérez, nunha gran acción individual, está a piques de adiantar o Negreira, pero o seu disparo estrelase no pau. A volta do descanso, Dani gaña as costas á defensa local, pero o seu disparo sae alto. Outro excompostelanista como José Ángel tomou protagonismo na segunda parte, primeiro detendo con seguridade este disparo afastado. En esta acción, Pablo Vivero deixaba o seu equipo con 10 homes. O velo seu segundo cartón amarelo. Malia todo, o Vilalbés contou cunha nova ocasión de Anxo, o xogador máis perigoso do conxunto chairego. A última oportunidade do encontro volveu ter como protagonista a José Ángel, que con esta intervención volvía a salvar a un Vilalbés que continúa sen marcar fora da casa.